O segundo premio Cámara de Comercio ao proxecto innovador forestal recoñeceu a plataforma Smartwood, que funciona como asesor forestal proporcionando información sobre parcelas xeolocalizadas mediante o seu marketplace de servizos forestais. A aplicación proporciona datos sobre especies permitidas, marcos de plantación adecuados e rendemento madereiro potencial. Para min foi unha novedade o alcance dos proxectos que hoxe aquí se presentaron, non dos 4, de todos os que se presentaron. Hai que fomentar que a xente teña iniciativas, que desarrollen novas iniciativas e que poidamos facer máis rentable o sector forestal. A Cámara, desde logo, vai a repetir isto o ano que ven, sin duda, incrementando os premios. O galardón, incluído dentro do Plan Social impulsado pola Xunta de Galicia ca empresa ENCE, ten unha dotación de 5.000 euros para o primeiro premio e de 2.000 euros para o Accessit, que foi concedido ao proxecto eForest. Estas cousas que escoitamos hoxe aquí, falar de novas tecnoloxías, Internet of the Things, Big Data, ERPs, escoitar todas estas cousas no sector forestal, que é algo que fai anos podería parecer increíble, non? Para nós é unha grande satisfacción, porque creemos que esta é unha base moi importante para que nos convirtamos realmente nunha potencia importante no sector forestal e que sexa moito máis rendible do que xa hoxe en día é. O acto asistiron o vicepresidente da Xunta e o conselleiro de Medio Rural, que destacaron a importancia das propostas para un sector tan relevante en Galicia. Non pensa que o sector forestal ten que ver moito máis con cousas máis antiguas, máis tradicionais, máis co de sempre. Vimos aplicacións que se ve unha utilidade inmediata e un gran avance na comodidade, na mellora da vida da xente que se dedica ao sector forestal e nos rendementos económicos. Por lo tanto, creo que por aquí hai que seguir e hai un gran campo de actuación. Galicia é un pool de máis de 11 millóns de parcelas en rústica. Para que nos fagamos unha idea, só a provincia de Ourense, que é a primeira provincia de España en número de parcelas catastrales, ten máis parcelas catastrales que toda Andalucía e a maior parte de Extremadura, e, polo tanto, proxectos desta naturaleza que combinan todo o que é hoxe a tecnoloxía co forestal, pois nos parece moi interesante. Os dous proxectos premiados foron destacados por unanimidade de entre os 19 candidatos presentados a esta convocatoria.